Cangas é unha vila con unha gran tradición mariñeira, anca a súa frota xa non ten hoxe o esplendor dos anos 40. Todas as mañáns chegan ao seu peirao os barcos coa pesca do día, pescadillas, fanecas ou corbelos recén desmallados, que en poucas horas pasarán a ser o menú do día de calquer casa ou restaurante. Avanza tranquila a noite. É unha mañán de primeiros de outubro, moreas de lanchas fondeadas rentes da praia anuncian o comenzo da campaña marisqueira. En Cangas chamámolle os da vara, que é o nome da arte de pesca que utilizan. Este aparello consiste en varias varas encanadas que acadan os 10 ou 20 metros de longitude, dependendo do fondo no que se vai traballar. No seu extremo leva trincado un raño de aceiro, que é o que raspa no fondo. Con esta especie de rastriño arrincánse as ameixas e moelos e de vez en cando algunha ostra. A este arte adícanse uns 180 mariñeiros, repartidos nunhas 150 embarcacións. A campaña dura desde primeiros de outubro ata finais de febreiro, e durante os primeiros meses teñen un tope de capturas que pode ser de 10 kilos de ameixa babosa ou de 30 de rubia. Isto é co fin de non saturar o mercado, xa que despois dos 2 primeiros meses cada un vende o que pesca. Iso sí, desde as 8 da mañán ata as 2 da tarde. As ameixas
xa lavadas e escollidas, preséntanse na lonxa para a subasta. Os compradores da ameixa son todos maioristas ou exportadores e dan boa conta das 80 toneladas que pasan pola lonxa durante a campaña, deixando uns ingresos perto de 70 millóns de pesetas. Nas mismas datas, coincidindo coas mareas de lúa chea, centos de persoas aproveitan a baixamar para arrincar das praias as ameixas e os crocas, xa sexa para a venta ou para a paella. Neste método de marisqueo, chamado a seca ou a marea, cada un utiliza o artiluxio que mellor lle vai, uns a man, outros con rastrillo, e algúns incluso cunha pala. Pero o aparello máis utilizado é o sacho, que produce un son inconfundible ao raspar entre as pedras e pode escoitarse a bastante distancia. Neste tipo de extraccións, as vixiantes da cofradía teñen verdadeiros problemas para facerlle entender a xente que hai que respetar as tallas mínimas, que no caso da ameixa son 38 milímetros de longo. É difícil saber certamente o número de persoas que se adican a isto, xa que nos primeiros días pódense contar por milleiros, a pesares de que soio hai uns 1000 mariscadores con carnet. Tamén se fai difícil coñecer a cuantía real das capturas, xa que moitos venden por libro, e soio os legais pasan polo posto da cofraría. Julio, mira,
¿Cuántas faltan? ¿Cuántas Tamén a primeiros de outubro se abre a tempada da vieira e dende o peirao de Cangas pódese ver como os motorciños suben os seus rastros unha e outra vez durante a mañá. A pesca da vieira adícanse en Cangas 10 barcos, unha tripulación de 3 homes cada un. A xeira laboral vai das 8 da mañán ata as 2 da tarde. Iso sempre que non den capturado antes a cota, que é de 15 dúcias por mariñeiro, ou sesa, 45 por barco. A talla mínima deste molusco é de 10 centímetros. Estes barcos traballan con 2 rastres que meten a bordo cada media hora. Anco o tempo de arrastre depende un pouco da cantidade de ourizos, algas e cunchas que haya que palear. Despois de toda a mañán virando, escollendo e paleando, hai que levar a pesca para lonxa antes de ir a santar, xa que a subasta non empeza ata as 7.
Recollidas as vieiras segundo o tamaño, colócanse en fileiras polo chan e dúcia a dúcia son subastadas, sempre o mellor postor. A subasta da vieira veñen compradores de todo tipo, amas de casa, peixeiras, hosteleiros e algún que outro xubilado. A pesca de cada barco subástase por riguroso turno, que vai rolando día a día. Cando a marea está a baixar e o estado do mar llo permite, os percebeiros de Cangas saen nas súas planeadoras rumbo da Punta do Cabalo ou de Cabo Home, na procura do crustáceo máis cotizado das nosas costas. Adícanse a esta arriscada labor arredor de 60 mariñeiros, aunque parte deles cambia a outras artes en algunha época do ano, quedando como fixos uns 30 ou 40 homes. Rísense por un sistema de cotas, según como estea a demanda no mercado. Estas oscilan entre os 2 ou 5 kilos por persoa. Raspa esa labardo na man, un ollo na pedra e outro no mar,
Estes homes vixían, mentras pescan, que un golpe de mar non lles deu un susto, como lle pasou o que recolleu as imaxes, o cal unha onda puso a pingar con cámara incluída. Os propios percebeiros encárganse tamén das labores de control do furtivismo, apoiados por as lanchas de vixiancia da Cofradía San José de Cangas. Cando a cota está acadada, os percebeiros deixan de lado as súas rastas e póñense a escoller no terceiro, para que chegue ben presentado a los, donde se subastan alrededor de 100 ou 150 kilos diarios. Lisardo sube e baixa unha e outra vez polo monte cos alabardo cheo ata completar o cupo.
marea xa está a encher, e son horas de voltar ao porto. Presidida por a mascota da lonxa, a 6 do serán comeza a subasta e os percebeiros xúntanse arredor da mesa para ver se os compradores teñen a ben valorar o froito do seu risco. Os compradores do Percebe son maioristas de Vigo ou da Coruña, que ao cabo do ano deixan na vila uns ingresos ao pé dos 70 millóns de pesetas. Parece una película abierta, parece